A titular de Mar, Rosa Quintana, puxo en valor o esforzo inversor da Xunta de Galicia nestes últimos anos, que supuxo a renovación parcial da flota do servizo de gardacostas, cun orzamento duns 10 millóns de euros. Quintana destacou o papel que realiza este corpo dependente da Consellería do Mar, no relativo ao rescate e salvamento, nos operativos de contaminación mariña e, sobre todo, na loita contra o furtivismo. Galicia é a única comunidade que conta con un servicio de guardacostas propio, o temos así xa dende os anos 80, e dende aquelas pois non paramos de consolidar este servicio e de dotalo dos millores medios posibles. Nese sentido, pois no ano 2019 abordamos a contratación de 4 novas embarcacións para o servicio de guardacostas. Unha está con base en Ribeira, outra en Celeiro, outra en Vigo e esta aquí en Coruña, a punta Seixo Branco. Levamos invertidos máis de 3,5 millóns de euros nestas embarcacións e agora temos xa en construción unha nova embarcación multipropósito que sustituirá a Paio Gómez Chariño, que se chamará Mar de Galicia, e con un contrato de máis de 6,5 millóns de euros. É dicir, dende a Administración estamos intentando que os nosos axentes dispoñan dos millores medios posibles para contribuir a loitar contra o furtivismo, esa gran lacra que empaña o bo rendemento do sector profesional de Galicia.